Estamos en Leiro, en pleno corazón do Ribeiro, unha zona eminentemente vitícola onde desde hai máis de 20 anos Maica e Marina elaboran de forma artesanal licores con alma e lingua galega. Imos coñecelas. Sí, isto era unha afición que tiñamos Marina e máis eu por facer licores así para os amigos, para casa. É algo típico aquí no Ribeiro, que tiñamos todas as casas se facía viño, se facía o aproveitamento de facer a augardente e logo as mulleres pois elaboraban licores con esa materia prima. Sí, aquí todo o que se elabora é todo coa base alcohólica de augardente, que procede efectivamente da destilación do bagazo do viño, despois de elaborar o viño. Sí, aquí todo o que facemos, ademais de ser coa base alcohólica de aguardiente, é todo feito con materias primas, todo con plantas, ervas, todo. Nós facemos todo o máis cerca que encontramos. Todo o que hai aquí na provincia de Ourense, todo o recollemos xa de aquí. E se non, pois, todo galego, todo o que se pode atopar en Galicia, da fora prácticamente creo que ven o azucre, porque aquí en Galicia non hai azucarera. É difícil porque como facemos distintos tipos de botellas de distintas capacidades, pero podemos estar entre unhas 20 e 30.000 botellas anuales. Somos unha adeguiña moi pequena, pero todo singular, licores singulares. Facemos 30 licores singulares de estrugas, de grelos, de castañas, de flor de camelia, de ruda, de laranxa, de uva mencía, de uva treixadura, moita cousa, moita variedade. A maioría das nosas recetas son recetas populares, moitas de orixe familiar e outras pois de outra xente que se vai acercando a nós no transcurso dos anos e nos vai dando as súas propias formas de facelas, pois de noces, ou de noces verdes, que é moi antiguo, ou de ruda. Moitos deles son todo antiguos. E hai algún que é un pouquiño de máis que lle metemos nós para facer algo novo. Nós vendemos tanto directamente aquí que temos tenda na mesma adega, directamente ao consumidor, como para tendas delicatés, gourmet, a través da venta online, que temos a página web de Licores Os Mallos, e tamén aí mandamos para toda a península. Os Mallos é unha festa popular que hai en toda Galicia, pero especialmente celébrase en Ourense, e o seu orixen remóntase incluso máis antigo incluso cos celtas. Bueno, hai distintas versións, pero as formas de pirámide das estructuras dos maios remóntanos a épocas anteriores, e iso era un culto á natureza. Entonces, o noso tamén queríamos que fora un culto á natureza, xa que facemos todo con materia prima natural, non usamos saborizantes, nin colorantes, nin nada que sea artificial, todo natural. Entonces, creo que era un nome, queríamos algo noso en Sebre e que nos definira, que definira a nosa empresa. E creo que o culto á natureza é a nosa definición máis clara. Tiñamos na cabeza recuperar tanto a anxélica, que se fai macerando o bagazo do viño tostado, como as xurupías. Xa fixemos a anxélica para unha adega aquí do Ribeiro que fai o viño tostado, foi un proceso así colaborativo para recuperar a anxélica, e agora recuperamos tamén en colaboración co Evega as xurupías. Fixemos 3 xurupías. A xurupía é un licor que se fai
con base de aguardente e mosto sin fermentar da uva. Facíase con unha proporción aproximadamente do 33% de mosto e o 66% de mosto, 33% de aguardiente. Bueno, unha aproximación. E hai referencias escritas sobre esa elaboración e xa quedan moi poucas referencias orales. Entonces nós queríamos recuperar isto, sobre todo para sacalo como unha novedade e tamén para que outra xente que veña detrás de nós poida replicar eso, e por eso a colaboración co EVEGA, que sacará un monográfico da Angélica, da Xurupías. Faxemos de Godello, de Albariño e de Treixadura, 3 monovarietales de Xurupía que a percepción se nota as diferencias da uva, das propiedades organolépticas de cada unha das uvas tan importantes para a nosa variedade xeográfica, que temos unha variedade xeográfica moi importante de denominacións de orixen aquí en Galicia, e son as 3 uvas reinas da denominación Ribeiro, da denominación Rías Baixas e da denominación Valdeorras. Quixemos facer un pouco honra a toda Galicia con esta recuperación. En este momento está como recién saída, é como un bebé aínda, entonces está empezando a xente a coñecela, a xente que ten vido por a bodega, que a leva probado, pois uns van en gusto, vai un pouco no gusto da persona. Hai xente que prefiere beber un albariño, que é máis ácido, ou outros prefieren beber un godello que é máis seco, outros prefieren a dulzura do Treixadura. Entón, estáse notando que vai en según os gustos da xente, pero moi boa aceptación. Si queremos recuperar algo que é noso, o máis noso é a lingua. Entón, partindo de que estamos en Galicia e de que queremos facer un produto galego, a lingua é imprescindible para eso. Eu creo que lle aporta pois naturaleza, aporta raíces, aporta algo vencellado á nosa terra. Que este etiquetado en galego, eu creo que nos une un pouco as nosas raíces, o que se facía antes, a calidad que se facía antes, hai que seguir facéndoa e hai que seguir utilizando o noso idioma. Eu creo que a maioría dos galegos estamos orgullosos da nosa lingua, entón eu penso que sí, que vende. Hai unha pequena cantidade de persoas que ao mellor son antigalegos por ignorancia ou descoñecemento ou falta de respeto, pero a maioría eu creo que están orgullosos de ter un idioma e de falar en galego e de ter os produtos en galego. Non, nunca tuvemos ningún problema co etiquetado en galego, non. Sempre todo o mundo nos falou de que o noso logotipo era moi bonito, de cores os mallos, nos preguntaba por que os mallos, a rama do carballo, os carrabouxos que ten aí o logotipo, todo o mundo lle encanta o noso logotipo e nunca tuvemos ningún calificativo despectivo porque estuvera en galego. Sí, ahora mismo, neste momento, hai moitas mulleres que están emprendendo en femenino no rural. Debería haber moitas máis axudas para eses emprendementos, apoios. Penso que están sendo un activo moi grande para o rural, porque crean postos de traballo e toda esa sincronía que hai co medio, porque nós aquí temos o noso negocio de subsistencia para nós, porque nós estamos convencidas que se pode vivir no rural con un negocio, vivir decentemente, poder ter un bon nivel de vida, respetando a naturaleza, respetando o medio e creando vida e creando economía no rural. Temos medios para facelo.
tamén de fixar poboación, é unha axuda moi grande moitas veces á economía familiar, porque, bueno, as mulleres son un todoterreno que están para axudar na explotación agropecuaria, que moitas veces está a nombre do home. Agora, por sorte, xa se pode compartir a propiedade agraria, pero hasta agora non se podía. Axudan no campo, coidan os maiores, coidan os nenos, coidan a casa. Agora, pois, teñen un valor añadido porque moitas delas son emprendedoras e están creando negocios que ainda a veces teñen máis éxito que as propias empresas ganadeiras ou agrarias dos seus maridos. Estou convencida que hai, en galego temos palabras que son unha auténtica poesía. Entonces, moitas das palabras poden ser marcas impresionantes que triunfarían e levarían significado detrás. E non podemos desaproveitar a riqueza da nosa linguaxe. Pois que se estamos en Galicia e queremos crear sempre nos queixamos de que Galicia, a economía, é peor que en Cataluña, ou peor que en Madrid, ou peor que tal. Temos que crear unha economía forte. Para eso debemos apoiar os nosos produtores, todos eles traballan con materia prima da mellor calidade da nosa terra e sin o apoio do consumidor non poderán seguir adiante. Por lo tanto, pido apoio para todos os produtores galegos que etiquetan en galego e que utilizan materia prima galega. Temos que axudar a que se desarrollen e a que salgan adiante.